non, Olines. Esta semana visitaremos unha granxa de ovellas leiteiras. Están a competir en produción de leite coas vacas que hai na casa. Quen será a gañadora? Señorita, vostede tranquila, que isto xa dura pouco. Jorge é o encargado do reptilario de Marcelle. Hoxe explicarálle unha nova compañeira en que consisten os cuidados destes animais. Debe ser moi cuidadoso porque son moi delicados. Tamén descubriremos en que consiste o coaching con cabalos, un xeito de crecemento profesional onde estas criaturas nos ensinan educación emocional mediante a súa conducta. E o actor galego Celso Parada preséntanos a súa cadela Lúa. Estou mirando aquí os queixos, son da casa. Sí, Son de ovella. De ovella. Ah, e que tal quedan? Quedan, pode probar. Ah, estaba esperando, digo, a ver que tal quedan, a non sei que, xa non sabía como dar máis voltas.